Telmo, xou a pasar a campaña no Unión Deportivo Atios, iste ano no Caselas. Que xa está pasando a Caselas? Que non, de momento non empeza a furular, no? Esa maquinaria. Pois sí, a semana pasada expulsaron a dous xogadores e non merecíamos a vitoria. Cambio totalmente o partido a expulsar, pero eles nin con dous xogadores menos foron capaces de dominar e nada, dominábamos nós. Os resultados non están salindo, pero estamos entrenando ben, xogando ben. Xa empezarán a salir os resultados. Sí, o que pasa é que esta xornada chegamos un dos gallitos ao Ribadumia, ben de doblegar o Porriño, e de que maneira, ainda que o pasado fin de semana empatou, aquí chega aí pisando os talóns ao Porriño Industrial. Sí, pa min é o mellor equipo da categoría, sin duda, por nombres e todo, aunque non ten nada que ver a veces, pero estando Changui arriba e a Fran e todo, este ano este van a estar arriba, se non ascenden andarán aí entre os cinco primeiros. O ano pasado, Ribadumia, que na vosa visita perdestes cando foras con Unión Deportiva, acórdate, non? Logo, na casa empatarades, me parece, contra o final que marcara Sila, non? O xoven de cor, que xa non xoga, por certo, que está en fase de recuperación, témolo por aí, pero xa non xoga. Sí, a ver, é un gran equipo. O que pasa que está diante de Diego, está Changui, logo teñe un cáncer verbo, Pajarillo, que aí sigue da pasada tempada. Nos hoxe tamén vimos con 4 baixas. Pues falta Rubén, faltamos os dos mediocentros. Se falta Rubén, non é porque digo, falta moito atrás. É un home que ademais de defender, sube arriba, marca moitos goles. É o lateral, así é. É o lateral dereito tamén, Rafa, por o abuelo que pasou certas cousas. E non pode vir hoxe. Tuveron que chamar xente do B, aí son os tres do banquillo, son xogadores do B. Non ten nada que ver, pero bueno.